Bo día, están a escoitar Rufosoños, a radio da Biblioteca do CIB de Celeiro, onde imos levar a cabo un novo programa de radio na Biblia, realizado por Arán, Coral, Diego, Lucas e Aurora. Os contidos deste programa xirarán en torno ao medio ambiente e ao Día dos Océanos. Tamén estará con nós a coordinadora do proxecto Voz Natura do noso colexio, Cristina Freán. Comenzamos. O Día Mundial do Medio Ambiente celébrase o día 5 de xuño e engloba a todas as efemérides ecolóxicas co obxectivo de fomentar a sensibilización e promover a acción para a protección do planeta. O Día Mundial dos Océanos celébrase o día 8 de xuño. Ata fai relativamente poucos anos, concibíase aos océanos como unha fonte inesgotable de recursos para os animais que os habitan e os seres humanos. Agora, a humanidade internacional parece concienciada da fragilidade destes hábitats, que se enfrontan a serias ameazas como a sobreexplotación, a contaminación ou a desaparición dos arrecifes de coral, entre outros. Durante toda a mañá do martes 8 de xuño, todo o alumnado do colexio e o profesorado participamos nunha xornada especial para conmemorar o Día Mundial do Medio Ambiente e o Día Mundial dos Océanos. Divididos en grupos, fomos pasando por diferentes actividades. Nas aulas de infantil fixeron manualidades e nas de primaria un trivial sobre o mar. No gimnasio tivemos unhas charlas informativas e visuais sobre os animais dos mares e océanos. No patio houve actividades deportivas de relevos moi divertidas. Todo o alumnado levou un premio, unha botella reutilizable para levar auga e non ter que usar tanto plástico. Tamén entregáronos unha pequena planta para cada aula e que teremos que coidar. Estas actividades foron organizadas a través de Puerto de Celeiro, a quen lle transmitimos o noso agradecemento, pois aprendemos moito e pasámoslo estupendamente. Pero atención, porque aínda nos queda outra actividade. Trátase dun concurso de fotografía e que ten como obxectivo contribuir a concienciar a todo o mundo sobre a reconstrucción de ecosistemas no mundo mariño. Temos de datas para a inscripción e entrega de traballos do 6 ao 18 de xuño. Os premios son moi interesantes e hai varias categorías. A obra que teña máis premiado recibirá unha pantalla digital valorada en 2.000 euros. Podedes ler as bases no blog da Bibliosoños e na web do colexio. Animádevos a participar. Entrevistamos a profesora Cristina Freán, coordinadora do proxecto Voz Natura do noso colexio. Por motivo da COVID non estará con nós no estudio de radio, pero concedeunos a entrevista ao pé do horto escolar. Escoitamos. Bo día, Cristina. Atopámonos no entorno medioambiental do colexio. Podes nos contar algo sobre o proxecto de horto escolar neste curso? Pois mira, neste curso tratamos primeiro de recuperar un pouco todo o que se perderá durante o curso pasado, porque claro, todo isto estaba totalmente selvático.
había un montón de erva, xa case desapareceran os bancais, entonces primeiro que tratamos foi de recuperar eso. Sobre todo aproveitando que así os nenos puderan estar máis tempo fora, disfrutando do aire libre e aprendendo cousas novas. Este curso, primeiro, pois fomos un pouco pasiño a pasiño, porque non sabíamos moi ben como facer as cousas, e según foron saindo as cousas, pois fomos ampliando. E agora temos, pois xa vedes, temos cousas novas de primavera, temos no invernadoiro, tomates, pementos, remolachas, chícharos, cenorias, un montón de cousas, e tamén renovamos un pouco o que é o patio de infantil plantando nas xardineiras. Estes días estamos a celebrar o Día do Medio Ambiente, o Día dos Océanos e anteriormente o Día da Agua. Crees que no colexio tanto o profesorado como o alumnado respeta o medio ambiente? Pois eu creo que en xeral sí, tamén é certo que nós temos un entorno privilexiado, grazas ao traballo que fixeron moitos profesantes, por exemplo, Xesús e Ángeles, que xa non están, e outros profes que están aquí, todavía, pois, como vedes, é que temos un montón de tipos de árbores, isto todo é unha maravilla que noutros coles non hai, que só teñen cemento. Eu creo que vos, os nenos e as nenas, o apreciades bastante. Sí que vos gusta estar aquí, xogar aquí, descubrir cousiñas, verdad? E os profes tamén están implicados e, pois, home, eu creo que facemos o que podemos dentro de intentar eso, cuidar o medio ambiente. Pois ata aquí a entrevista á profesora Cristina. Moitas gracias e moito ánimo a túa labor. Moitas gracias, Diego. A vos. dedicado ao medio ambiente no noso colexio. Tamén é unha despedida do alumnado do 6º curso de primaria, pois xa marchamos para o instituto. Polo tanto, non imos decir deica a próxima, senón viva a nosa radio na Biblio. E moito ánimo aos compañeiros e compañeiras que nos sucederán.